Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A los franceses les encanta con poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A anada 2024 da denominación de orixe Rías Baixas é excelente. Así a cualificou o pleno do Consello Regulador da denominación de orixe. A decisión deuse a coñecer durante un acto celebrado esta semana en Madrid. Dende o órgano de control destacan que nun momento no que o viño é obxecto de debate sobre aranceis, tráfico, tecnoloxía ou mesmo a súa consideración como alimento, o sector de Rías Baixas busca reivindicar o seu valor como patrimonio cultural, motor económico e símbolo de identidade. O viño verificado da anada 2024 nesta denominación de orixe ata o 31 de maio de 2025 suma un total de 14.094.000 litros, o que supón o 48,6% do total do viño elaborado da colleita. Ademais, o informe técnico inclúe, entre outros, os datos relativos ao ciclo vexetativo do 2024, así como os resultados comparados da análise sensorial e físico-química, en concreto de 599 mostras, pertencentes a 128 adegas. Trátase dun proceso de certificación moi rigoroso, o que se suma un sistema de cualificación tamén moi exixente, cun panel de cata de 30 profesionais. Cada unha das mostras é avaliada por un mínimo de 6 catadores por sesión. Esta acción garante a calidade dos viños de Rías Baixas. O panel de expertos do Consello Regulador enumera diferentes calidades nos viños de Rías Baixas da anada 2024. Así, en fase visual, son viños de cor amarela palla, con tons verdosos, limpos e brillantes. Na fase olfactiva destaca que son de intensidade alta, con notas froiteiras de mazá, froitos de oso, cítricos e flores brancas, resultando viños complexos e moi varietais. En canto á fase gustativa, destaca a súa gran potencia, con viños con moi boa estrutura, longos equilibrados, con acidez fresca, elegante e ben integrada. O informe resalta tamén que a anada 2024 mostrará as súas grandes posibilidades de garda para a elaboración de viños con crianza para o segmento premium. A viticultura en Rías Baixas non é fácil e está marcada pola súa climatoloxía oceánica. Así, o informe explica que o ciclo vexetativo iniciouse pronto cunha floración irregular que desembocou nunha boa taxa de brotación do 92,7% e un índice de fertilidade de 2,2 acios por xema brotada. Seguindo esta tendencia temperá, a floración e purga comezaron pronto. As condicións meteorolóxicas de xuño foron de alta humidade, noites con temperaturas altas e elevada insolación,
vegetación, unha situación idónea pro ataque do mildio larvado que sufriu o viñedo por estas datas. As diminucións foron dunha media do 16% e producíronse por pragas, enfermidades, xeadas, saraiva, frío e corremento de flor. O ciclo vegetativo algo adiantado motivou que a vendima se iniciara a finais de agosto. A uva entrou nas adegas nun perfecto estado sanitario e cunha gran calidade. En total, recolléronse 42,1 millóns de kilos de uva nunha vendima que se pode cualificar como tranquila e ordenada. Un dos sectores máis puxantes da economía do Salnés precisa cada vez de traballadores máis cualificados. Nesa liña, Mancomunidade mantén a súa aposta polo curso de elaboración de viños dentro do seu programa integrado de emprego, formando os que serán os futuros traballadores do sector. Unha acción formativa que vén de rematar a súa 8ª edición logo de formar 8 alumnos. A aprendizaxe contou cunha parte teórica. Neste curso un pouquiño que facemos é intentar tocar as diferentes áreas que poden atopar cando van a traballar nunha adega ou cando deciden traballar no mundo do viño, non? Entón o que facemos é unha parte máis teórica de todo o que ven sendo a elaboración de viños. Si é certo que, aínda que tocamos un pouquiño por riba a parte de tintos, espumosos, incluso outras elaboracións especiais, focalizamos moito no blanco, porque ao final estamos na comarca do Salnés, entendemos que as súas posibilidades serán maioritariamente de traballar nunha adega de viños brancos. E outra parte práctica na que entraron en contacto coas adegas, permitindo ao alumnado ter unha visión global do sector. Esa parte da formación estivo repartida entre Pazo Baión e unha adega de Castrelo. Tanto en Condes de Albarei, pois con toda a tecnoloxía que ali poden atopar, como aquí en Pazo Baión, que pois é unha adega un pouquiño máis, digamos, máis pequena, de menor volumen, o que poden tocar diferentes traballos e maquinaria que eso lles poida servir para un futuro. A parte de eso, tamén teñen unhas sesións de enoturismo coa responsable de enoturismo aquí en Pazo Baión, que lles explica un poquiño como facer unha visita, onde facer hincapé, e tamén temos unhas sesións de análise sensorial, tanto para aprender os diferentes gustos, aromas e demais, e despois xa nos adentramos un poquinho nos diferentes viños, non? E, bueno, pois cada un vai tendo a súa percepción, que parte lle vai parecendo máis interesante. Todo isto complétase cunha parte teórico-práctica en campo fundamental para entender o sector. Na parte de campo, pois, bueno, o mesmo, intentamos tocar un pouquiño que todos os procesos que facemos ao longo do ano, parte deles solamente na parte práctica, un pouquiño pois pola época de ano no que estamos, non? Pero vai un pouquiño dende a poda, todos os cuidados que se fan ao longo do ano e hasta vendima. Entonces, pois, bueno, xa centrándose un pouquiño máis na parte de práctica que fixemos en campo, pois, bueno, non soamente, pois, bueno, nos traballos que se fan de cuidado da viña en sí, como incluso tamén, pois, eso, lle explicamos todas as enfermedades que poden afectar a planta, como combatilas e incluso, pois, bueno, un pouquiño, pois, calibracións, mantementos de maquinaria e todo eso. Unha formación completa para un sector no que se demanda man de obra cada vez mellor preparada.
Pois, bueno, a verdad que un sector no cal se demanda moita man de obra, non solamente en momentos puntuais como pode ser a vendima, sino ao longo do ano. Entón, pois, bueno, está moi ben pois, para que a xente vexa de primeira man que o que estamos facendo e, bueno, realmente se algo que lle gusta, pois, bueno, poder ter o que é a posibilidade de incorporarse ao mercado laboral. Dende a Mancomunidade do Salnés alintaron a utilidade desta formación, destacando ademais que aquí se tocaron todos os paus que precisa coñecer un futuro traballador do sector do viño. Estos cursos nos que se pode aprender un pouco que o ciclo da vida do viño, non? Os distintos tipos de uva, os tratamentos fitosanitarios, as enfermedades da viña e tamén esta actividade sensorial como é a cata. É un curso que dura 50 horas e, bueno, nos estamos tremendamente orgullosos de poder achegar este mundo do viño a todo aquel que queira participar, embarcarse nesta acción formativa e bueno, damos a noraboa, esperamos que fose moi satisfactorio para os alumnos que o levaron a cabo. Un curso que forma parte do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés, financiado pola Consellería de Emprego co apoio do ente comarcal. A Mancomunidade do Salnés é un exemplo de formación, non? E, bueno, durante todo o ano e durante os 13 últimos anos nos que accedeu a plans integrales de emprego, no que a Xunta aportou pois 3,5 millóns de euros neste último 220.000 neste último ano, pois este curso de elaboración de viños aquí no Salnés creo que é un curso pois moi acertado, non? Estamos nunha zona vitivinícola por excelencia da de Rías Baixas e, por tanto, toda a formación que se faga alrededor deste sector pois vai ser seguramente pois vai a ter pois un objetivo fundamental que é a experiencia, que poden ter a primeira experiencia laboral neste eido. O obradoiro tivo unha duración total de 50 horas. Os viños da denominación de orixe Rías Baixas seguen cultivando éxitos nos certames vitivinícolas. Nesta ocasión, os premios Baco Colleita 2024 recoñeceron cun total de 31 medallas os viños da última anada. Con este resultado, a de Rías Baixas posiciónase como a segunda denominación de orixe máis premiada neste concurso de viños novos, demostrando así a gran calidade destes viños atlánticos. Os viños de Rías Baixas conseguiron ademais dúas das maiores distincións deste concurso: o Gran Baco de Ouro Premio Luis Hidalgo e o Premio ao Mellor Viño Branco de España Colleita 2024. A maiores recibiron outros 20 Bacos de Ouro, máis de 88 puntos dos 100 totais, e 11 dos 152 Bacos de Prata, máis de 84 puntos. O xurado da 39 edición dos Premios Baco Colleita 2024 estivo integrado por un total de 50 catadores, todos eles membros da Unión Española de Catadores e relacionados co mundo do viño, que avaliaron en estrita cata a cegas as distintas mostras participantes. Tras varias xornadas de cata celebradas en Madrid o pasado mes de maio, cun total de 415 viños a concurso, o palmarés con galardóns a 39 indicacións de orixe mostra a diversidade e a singularidade do panorama vitivinícola español. Os galardóns obtidos neste certame, considerado máis veterano, dedicado en exclusivo aos viños novos en España, posúen un gran valor promocional para os mellores viños novos e supoñen un respaldo á súa calidade e o traballo de adegas e produtores. Os viños e destilados galegos promocionáronse en Copenhague, en Dinamarca. As denominacións de orixe vitivinícolas de Galicia, Monterrei, Rías Baixas, Ribeira Sacra, o Ribeiro e Valdeorras e o Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia participaron no primeiro Salón dos Viños e Augardentes de Galicia en Dinamarca, un showroom no que distintos profesionais do sector puideron comprobar a calidade e variedade das elaboracións galegas. Na cita participaron un total de 80 profesionais do sector danés, entre os que se atopaban catadores, xornalistas especializados e distribuidores. Todos eles tiveron a oportunidade de probar unha relevante mostra do traballo que se está desenvolvendo actualmente en Galicia. O evento asistiron o embaixador de España en Dinamarca, Salvador Rueda Rabanal, así como outros membros do organismo diplomático e da oficina comercial do ICEX en Dinamarca, entre outros. No caso de Rías Baixas, Dinamarca está próxima ao top 10 de países exportadores da denominación de orixe, con algo máis de 100.000 litros
hectolitros en 2024. Un total de 25 viños de Rías Baixas danadas comprendidas entre 2021 e 2024 deronse cita nesta primeira edición do Salón Danés. Pola súa banda, augardentes e licores tradicionais de Galicia estiveron representados por un total de 25 referencias de distintas empresas amparadas. Alí os destilados galegos amosaron a súa calidade e as súas características ao mercado danés, dando a coñecer a variedade que ofrece Galicia en materia de destilados cun contraetiqueta. Durante o evento estiveron acompañadas de 150 marcas de todas as denominacións de orixe galegas: Rías Baixas, Monterrei, Ribeira Sacra, Ribeira e Valdeorras. Así, case 200 referencias galegas deronse cita no prestixioso restaurante Trío da capital danesa. O evento, organizado por a Cruaga, forma parte das accións de difusión impulsadas pola asociación para promocionar a nivel internacional os produtos amparados polos selos de calidade dos 6 organismos que a conforman. Os consellos reguladores das denominacións de orixe de Monterrei, Rías Baixas, Ribeira Sacra, o Ribeiro e Valdeorras no caso dos viños e augardentes e licores de Galicia. Este acto contou coa colaboración da Unión Española de Catadores e o respaldo da Consellería de Economía e Industria. Bouza do Rei. Identidad y calidad para disfrutar de un albariño de carácter único. La bodega ha consolidado sus vinos de gran personalidad, representativa de nuestro terroir. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Esgotadas as entradas para participar nas catas con sorpresa organizadas pola Ruta do Viño Rías Baixas. Son 3 as convocatorias. A primeira celebrouse hoxe, mentres que as restantes serán os días 27 de xuño e 4 de xullo. As catas estarán dirixidas polo catador Nacho Costolla. Bueno, pues como sabéis, desde la Ruta del Vino Rías Baixas cada año hacemos nuestras ya muy conocidas catas de vino, pero lo que pasa es que este año hemos querido dar una vuelta más y son unas catas con sorpresa. Los participantes van a sorprenderse, van a divertirse, van a vivir una experiencia en torno a la elaboración de nuestros vinos Rías Baixas para conocer más en profundidad la riqueza de nuestros vinos. A Ruta do Viño Rías Baixas propón aos amantes do viño 3 catas con sorpresa para gozar dos mellores viños atlánticos. Costolla será o mestre de cerimonias destas catas nas que os asistentes gozarán de algunha que outra sorpresa. La cata va a estar guiada por nuestro sumiller Nacho Costolla, que ya lleva muchos años trabajando con nosotros y la verdad es un gran conocedor de los vinos en general, pero muy en particular de todos nuestros vinos Rías Baixas, las diferentes elaboraciones que se van a captar, un monovarietal, plurivarietales, tintos, espumosos. La verdad hay que una amplia representación de vinos, con lo cual la gente va a salir de aquí con un conocimiento pleno de lo que se elabora en Rías Baixas. Con estes eventos, a Ruta do Viño Rías Baixas busca poñer en valor esta zona vitivinícola e ofrecer experiencias enoturísticas únicas aos visitantes. Efectivamente, la verdad es que la respuesta sigue siendo maravillosa de nuestros seguidores, de la gente turista que está aquí estos días y la verdad es que vamos a hacer 3 catas, 26, 27 de junio, 4 de julio y están todas completas, así que muy contentos y muy esperanzados de que va a ser unas jornadas muy entretenidas. Actualmente esta asociación sen ánimo de lucro conta con 50 adegas asociadas e promove plans de turismo que combinan a cultura do viño de Rías Baixas con natureza, deporte, actividades marítimas, museos, aloxamentos e restaurantes de primeiro nivel. Bueno, desde la Ruta del Vino Rías Baixas intentamos con estas catas, desmitificar que el mundo del vino solo es un mundo para entendidos, para grandes conocedores de nuestros vinos y al contrario, Nosotros pues lo que intentamos vender es experiencias en torno a la elaboración de nuestros vinos. Entonces, en todas nuestras catas o actividades, lo que queremos es que la gente disfrute, que conozca nuestro territorio, nuestro patrimonio vitivinícola, pero de una manera divertida, sin mucho formalismo, acercar esa cultura de vino, nuestros maravillosos vinos, de una manera divertida y entretenida. En todas as catas estará presente a maridaxe con conservas de peixes e mariscos da Anfaco Cecopesca. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos,
que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ciclismo e viticultura irán da man na primeira edición da ruta en bicicleta entre viñedos. A actividade vai ter lugar o 5 de xullo. Trátase dunha proposta de balde organizada polo Club Ciclista Cambados en colaboración co Concello. A actividade conta cun percorrido duns 25 kilómetros nos que se van visitar distintas partes do municipio, onde o viño, a paisaxe e as adegas van ser os protagonistas. No percorrido haberá unha parada nun viñedo e outra nunha adega, onde tamén haberá unha degustación. As persoas que se queiran inscribir tan só terán que presentar un cuarto de hora antes do inicio da ruta prevista para as 11 da mañá. Esta proposta coincide ademais co Gran Premio Ciclista do Albariño, que tamén se celebrará esta xornada. Faremos unha ruta pola ruta Sarmiento, parando pola zona de Castrelo, vindo hacia Vilariño e collendo outra vez o litoral de Tragove para rematar a proba en Fefiñáns. Xa digo, a inscripción basicamente será in situ, aberta para todo o mundo, sin ritmo competitivo, aproximadamente 25 kilómetros. Este evento é precioso, é moi bonito, vamos a ver todos os recursos naturales, paisaxísticos, enoturísticos, a ruta Padre Sarmiento que vai toda por orilla mar, e, polo tanto, animar a toda a veciñanza a que ese día, ese 5 de xullo, ás 11 da mañá, un cuarto de hora antes, na Alameda de Santo Tomé, pois que veñan coa familia, cos nenos, vai ser un recorrido, como decían antes, de paseo, non é competitivo. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Thorbeck Vinabel es el nuevo fungicida antimildiu con efecto sistémico que incorpora una nueva materia activa. Recomendadas 2 aplicaciones consecutivas de Thorbeck Vinabel entre la floración y el cuajado del viñedo. Thorbeck Vinabel, lo cambia todo. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.